O paso de Portos de Galicia polo Salón de Düsseldorf está servindo para introducir no mercado xermano a ampla e variada oferta da que dispón a nosa comunidade en materia náutica. O organismo da Consellería do Mar mantivo xa varios contactos con diversos colectivos e asociacións de navegantes do Rin, así como outras organizacións da zona do Mar do Norte. En elas lle presentamos o que é a oferta náutica de Galicia e os invitamos a coñecela con máis profundidade. Isto forma parte da estrategia que desde a Xunta estamos desenvolvendo en este ano 2018 e que logo dese proxecto que temos de fidelización da nosa oferta para os navegantes que xa coñecen Galicia, queremos agora introducirnos no mercado alemán e do norte de Europa. Portos de Galicia está aproveitando o seu paso polo Salón Alemán para presentar a súa oferta promocional deste 2018. Tamén se están a difundir algunhas das iniciativas que o organismo ten en marcha, como por exemplo o proxecto europeo Ecodestin. Que é un proxecto que persigue a promoción da náutica no arco atlántico, é un proxecto que pretende crear paquetes turísticos e un proxecto que ten previsto a presencia da oferta náutica da Comunidade Autónoma de Galicia en feiras e en salóns do sector todo este ano 2018, como foi recentemente en Londres e ahora en Düsseldorf e será noutros países. Un dos hitos para difundir a oferta náutica galega foi a proxección dun vídeo divulgativo que acadou numerosos eloxios por parte do público.